o General Luis da Cavalería Montada desta nación. Imos deixar as cousas claras. Isto é cultura e tradición. Hoxe estamos no Quen anda aí, promocionando o noso carnaval. Como este entroido da Ulla, non che hai outro igual. Pois tes moita razón, Uxía. Hai moitos entroidos peculiares, pero non hai outro por aquí con semellantes generales. Esta pequena mostra que estamos aquí a facer en todo o Val da Ulla, calquera o pode ver. Pois eu vou me retirando. Hoxe molo deixar aquí, dando as gracias aos presentadores do programa Quen anda aí. ¡Viva! ¡Bravo! Dale un aplauso de mucha gente que nos... despedir entonces, como manda a tradición. Vivan os generais do Ulla e viva a nosa unión. ¡Viva! ¡Qué bonito, eh! Tremendo, os atranques dos generais da Ulla, unha tradición de moitísimos anos, única no mundo, que se dá en 8 concellos da Bisbarra. E eu teño que dicir unha cousa, Marcial. Teño a honra de levar este traxe de general, pero hai que ter o pescozo de Fernando Alonso para aguantar isto. ¿Tanto pesa ese gorro? Canto pesa isto, Luis? Máis que o peso é o vento que che fai traballar ao cuello, o pescozo, como di aquí, de Fernando Alonso. Pero pesa, o que pasa é que Juan hoxe non ten o pescozo para tantos pesos nin para tantos xiros. Tremendo isto, eh? E este traxe dicíades antes que, bueno, había un xastre que vos fixo sempre, agora creo que hai unha remuda que o que fai unha, non sei como diste, unha nova costureira, sí, sastre tamén, como sexa, que parece que vai seguir coa tradición. Aí na contorna da estrada que é a fauna máis forte que temos de sastres, polo que parece. Traxes son espectaculares, non sei se podes ver, pero teñen uns detalles increíbles. Que o que non pode faltar nun traxe de general? Eu creo que a fermosura en global, o sea, tanto poden ser as borlas como o fleco, como un bofaxín, o sombreiro ou tricornio como era dos generais, dos auténticos guardias civiles, e as medallas condecorativas, va. O que pasa que con ese prezo, entre 3 e 6.000 euros que vale o traxe de general, mellor non engordar durante todo o ano, porque senón o ano seguinte non se aproveita o traxe. Bueno, sempre o xastre pode facer apaños. Bueno, que non pode faltar un bo traxe nos desfiles dos generais da Ulla, pero tampouco eses vivas, non? Supoño que haberá que ensaiar moito, preparalos. Como facedes? Bueno, a verdade é que quedamos ensaiando un mes para facer as coplas ou atranques, e despois o día vai salindo así, hai moitos veciños no que se dan os atranques, o sea, as vivas, perdón, porque despois... as vivas e os atranques que van dedicados a veciños, a actividade municipal ou política do concello, a quen van dirixidas especialmente? As vivas sobre todo son para os veciños da parroquia. Evidentemente todo o que se achega e queira pode levar un viva. E os atranques? Os atranques é para facer un pouco de sátira, como era o Entroido, de todo o que pasou durante o ano. Un pouco de burla, un pouco de mofa, retranca, que é o que se leva aquí en Galiza. E unha cousa, Luis, digo, está pensando, falando dos traxes, teredes que dar unha volta de poñer a borliña esta, porque non se ve, e desde a cabalo ibedes con estudiante. Home, nós estamos un pouquiño máis arriba. Bueno, claro, tamén ten razón. Pues levar isto enriba dun cabalo sí que ten que ser complicado. E onde está a orixe do entroido da Ulla, dos generais? Hai que remontarse a que século? O século XIX. O XIX. A orixe que está nas guerras contra os franceses? Sí, as guerras, dice, bueno, está algo escrito, que está nas guerras carlistas, ou nas batallas de Napoleón, aquí que subían polo río, e despois era para facer un pouco mofa desas batallas. Aquí eran dialécticas, para facer un pouco de festa,
Bueno, pues todo o que é un Entroido, ao final para despois afrontar a época de Cuaresma. E hai remuda xeracional ou a medida que van desaparecendo os maiores, os veteranos, a xente nova custa de entrar? Sí, sí, bueno, podedes ver aquí a Uxía, por exemplo, que é unha figura nova que temos. Uxía, 20 anos, máis ou menos. Falta ainda un pouquiño pas 20. Un pouquinho. E faino moi ben, Hai moita xente, compañeiros, compañeiras da túa idade, máis ou menos, Sí, ou ainda hai sodes algúns, poucos? sí, ainda hai algúns. Hai, non? Sí, máis ou menos para renovar. E a próxima saída cando é mañá? Supoño martes de Entroido será un día importante, ou máis importante, quizás, non? Bueno, o martes de Entroido está máis agora últimamente está máis dirixido ás comparsas e aos desfiles. Hai, bueno, creo que na Concello da Estrada sí que hai unha salida, hai uns atranques. E despois temos o día 9 na festa da Filloa, e o día 15 quedan unhas parroquias aí, como Conxo e Sar, en Santiago. Sí, E señor. rematades, cando? Día 15? O día 15, se o tempo acompaña. Xa despois do Entroido, o Entroido xa está... Sí, xa o que remata pasa é que antes, non? intentamos separalas para non... Por exemplo, onte que hubo en varios concellos e distintas parroquias. E podese dicir que onte hubo atranques en 5 ou 6 sitios. Sí, señor. O cabalo está nervioso, Nah, ten ganas de merendar. Non hai problema. Pois dalle a merendando, dalle a merenda. Pois, Xenerais Uxía Luís, da Ulla, que moitísimas maravilla. grazas, é un placer, é unha honra tervos aquí. É algo único no mundo, que se dá en moitos concellos da vosa bisbarra, e dende logo dá moito gusto ver como facedes os atranques e o sentimento que hai por este Entroido. Graciñas, Gracias a vos. Ata logo. Vou intentar ir a lesión pescozo para non ter unha escordadura, isto pesa moitísimo. Seguimos de Entroido, imos para Fornelos.